Mírame, son Rakan o vermello. Vaite, xa vexo que o meu nome non te fai tremer, miserable cadelo sarnoso. Tanto ten. O meu barco está a fundir pola culpa dos teus condenados canoneiros, así que acabo de tomar posesión do unicornio. Neste momento os meus homes están subindo a bordo ao botín dunha nave española. E vai a botín, bótalles unha ollada a estes diamantes. Aproveita as poucas horas que che quedan de vida a vello cachalote, porque mañá ao amencer has morrer. O señor Tintín? Non, moitas gracias. Achéguese á porta. Un chisco máis. Agora fíxese ben. Hai un micrófono. Non temas, estranxeiro. Divino poder. Xa es meu. Mírame fixamente aos ollos. Aos ollos. Mírame aos ollos. É el. Chega tarde. Ocúpese dos seus asuntos, que xa me ocuparei eu dos meus. Marchemos antes de que chegue alguén. Imbéciles. Por que lle dispararían a este entremetido? Agora a querer metelo fociño en todo. Aquí dou un apampado, pensa un pouco. Hai demasiada xente. Xa nos desfaremos del máis tarde. Obrigáronme a parar e en canto dei a volta recibín un tremendo golpe na cabeza. Así que non sei por onde marcharon. Os corpos non se deron atopado. E iso que os buscaron por todas as partes, agás na illa. Non insista, mozo. Eses afogaron. É aquí, sí. E parece que está rematado. Eu encárgome do profesor e vixía aos outros. Oh, polos bigotes de plexiglas. Sabemos que se chama Tintín, pero é a súa foto o que nos fai falta. Eu digoche que ese Tintín non me inspira confianza. Fainos falta a súa foto. Xa é hora de que marche. Se me necesitas, estou no restaurante. Saúde. O mozo estranxeiro que está? O mozo estranxeiro que é comigo? Es coiteo. Vai no coche! O mesmo. Pasen, por favor. Complaceraslle moito velos. Ei, rapaces, o xeneral! Quere beber con nós, xeneral! Bos días, xefe. Leo o xornal. Teña. Somos amigos, non disparedes. Contra sinal os cans ladran e a caravana pasa.